70 Minutos con é un proxecto da Asociación Sociopedagóxica Galega centrado na divulgación da nosa literatura. Hoxe 70 minutos con Suso de Toro. As primeiras grabacións que atopamos na rede son de hai sobre 3 anos. Podemos escoitar conversas interesantísimas guiadas por Yolanda Castaño, con Golga Novo ou con Albaciz, entre as primeiras, ou entre Ana Romaní e Chus Nogueira, entre as máis recentes. Pensei en non comezar presentando a Suso, que non é unha persoa con proxección pública desde hai alrededor de 4 décadas, moi coñecida, si comentando brevemente o que penso que é o motivo polo que estou eu hoxe aquí. Hai 17 anos escribín unha crítica para a cultura galega da novela Home sen nome. Hai 13 anos xuntei a Suso de Toro que publicara daquela 7 palabras coa filósofa Rebeca Baceiredo para que conversasen sobre a novela. Parecíame que era un libro en que tiña moito peso a identidade masculina, outra vez, en realidade, é que Baceiredo, estudosa do pensamento de Deleuze, podía dar un contrapunto interesante para falar do libro de Suso. Gravei a conversa, que saiu en Protexta, a revista de libros de tempos novos que facíamos daquela. Xa fora da conversa, recordo que Suso me contou que deixaba de escribir, que volvía ao ensino. Non o puxen na entrevista, aí xa se viu que non tiña chisca de futuro como xornalista cultural. Un par de anos despois coñecín a súa filla e fixémonos amigas. O que me leva a pensar nun escritor que sempre, ou case sempre, escribiu sobre familias, que ese é un dos motivos polos que me propuxo entrevistalo hoxe, tendo en conta que non nos coñecemos case nada. Entón, tócame agradecerlle a confianza. Comentaba hoxe antes... Podo comentar? Claro, claro. Pois, polo meu lado, apeteceume por un motivo. En primeiro lugar, porque gusto de tratar, teño conciencia xa de ter un momento xeracional, é dicir, de un momento da vida. Teño conciencia de ter unha edade xa, e de levar efectivamente xa 40 anos ben cumpridos, publicando, de modo que é tamén unha altura da vida, sobre todo uns anos. Entón vexo con perspectiva, e apetecíame, en primeiro lugar, ter un diálogo cunha persoa de outra xeración, máis nova. Ao mesmo tempo, gustábame tamén que sexa muller. É dicir, por non repetir os discursos de sempre, para min, os que me son máis comuns, é dicir, por tratar con persoas distintas que a min. E, por outro lado, é certo que non lembraba a primeira ocasión en que reseñaras ou fixeras algo sobre Home sen nome, eso non me acordaba, pero sí recordaba con agrado unha ocasión que pensei que era unha reseña sobre 7 palabras. Entón, por ese motivo, foi polo que, cando me deron un nome, pois dei o teu nome. Esa é a explicación polo meu lado. Dado que aquí está depositada a biblioteca da familia Baltar, penso que traballaches bastante aquí neste espazo. En calquera caso, como estamos nun edificio en que o tempo ten unha materialización especial, quería comezar preguntándoche pola cuestión do tempo, por como te ves en relación con ser un escritor do presente, do século XXI. Eu teño unha conciencia aguda de vida, sempre que estou escribindo un libro penso, a ver se o dou acabado. É dicir, sempre penso, o ser escritor e levar tempo escribindo, é dicir, dache unha conciencia de obra en marcha, e, polo tanto, tamén unha conciencia biográfica. Entón, eu teño unha conciencia moi aguda da vida, e sempre penso, é dicir, o que vou durar, teño conciencia de morte, moi presente, de sempre. Non sei en que momento podo decir que empecé a pensar que estou aquí e que a mellor non estou dentro dun ano. É dicir, de feito, a min asómbrame moito, admírame a xente que fai proxectos a 2 anos, a 3 anos.
eu digo, eu non empezo un proxecto a 2 anos, a 3 anos, con conciencia de que me vai levar 2 anos ou 3 anos, porque non sei se vou estar ali. É dicir, eu teño dun modo moi claro, moi evidente, moi presente. Non sei por que motivo, pero é así. Entón, cando empezo un libro, sempre tamén o vivo moi agónicamente, o tempo. Sempre penso, bueno, a ver se teño mitade do libro, a mellor ainda queda, a ver se o dou acabado. O mesmo tamén penso nos plans a respecto da miña vida personal, da miña vida familiar. Tamén, é dicir, como quedan as cousas se falto. É dicir, teño esta conciencia, está moi presente en mí. Entón, non sei como decir como me vexo. Eu vexome desde logo, eu empecé moi novo, con conciencia de escritor moi novo. Quero dicir, con 17 anos, eu estaba escribindo contos coa idea de enviálos daquela editorial Galaxia para que nos publicasen, para poder ter un volumen de contos na colección Illa Nova, que era unha colección breve para novos escritores. De modo que eu, xa desde moi novo, tiña esa conciencia de incorporarme a un percurso da literatura galega. Incorporarme xa á historia da literatura galega, en marcha. Entón, logo suspendín isto durante 10 anos, dediqueime moito a militancias varias, e retomeino. E cando retomo, tamén o retomo con conciencia de época. É dicir, analizo o que se está a publicar e a cultura que está nese momento e entro a escribir e a publicar con conciencia, con idea de intervir e de modificar. Isto é algo que xa estaba cando tiña 17 anos, nunha entrevista que me fan, cando me dan un premio, e digo que pretendo, coa miña futurible obra, contribuir a facer da literatura e da lingua galega un instrumento cultural de primeiro orde. Con estas palabras dicíao así, aquel adolescente. Entón, eu sempre intentei eso, non? Cando empezo a escribir, a principios dos anos 80, pois pretendo facer unha... en primeiro lugar, a miña obra, expresar o meu mundo, coas miñas estéticas, pero tamén modificar a literatura que se facía naquel momento. E interveño desde o principio, tanto a miña obra, digamos que altera o que fai, actúa sobre o que se está escribindo, cuestiona estéticas que se están escribindo, e eu mesmo fago discursos e fago declaracións dun modo consciente para cuestionar certas estéticas que a min non me... e certas ideas establecidas na cultura en lingua galega. É dicir, eu sempre tive esta conciencia, por lo tanto, histórica. O que ocorre é que, chegado un momento, cheguei a un momento da traxectoria vital e profesional, artística, profesional, máis ben, na que sentín que xa o meu ciclo acabara como escritor e digamos que realmente dixen o que había que facer está feito e tamén o que eu podía facer para transformar a literatura galega está feito. E realmente, desde hai cousa de 10, 12 anos, volvín pouco a pouco a escribir, e o que fago desde aquela non ten pretensión ninguna de modificar nada. Fago as cousas que me veñen, proxectos literarios que me veñen, pero nada máis. Tamén che quería preguntar como... tamén desde a idade que xa tes agora, desde esa consciencia do paso do tempo, do que ías falando, como te ves en relación con aquel rapaz fillo de dúas persoas que pasan por un desplazamento do mundo urbano, do mundo rural ao mundo urbano, non? En relación coa cidade, vin que contaches que naciches no barrio do Sar, penso que despois fuches vivir á Rúa do Hórreo. Como foi ese proceso e como foi, por exemplo, ser un adolescente que estudaba e traballaba, penso que desde os 14 anos ou por aí? Bueno, a historia da miña familia é unha historia de fortes tensións. Cada un sempre pensa que a súa familia é normal, porque é o normal, pero realmente todas as familias son anormais. No meu caso, os escritores, somos 6 irmáns, varóns, os 2 escritores da familia somos os que reflexionamos sobre a experiencia do vivido, non? E da familia, e os que miramos atrás.
Eu sempre digo que o escritor é o que mira para atrás, e o que fai as preguntas polo pasado, que interroga polo pasado. Por iso é incómodo ter un escritor na familia. No noso caso, efectivamente, hai unha historia moi forte de ansiedade, tanto por parte do meu pai como da miña nai, cada unha a súa maneira, por sacarse adiante, por progresar. Esta idea de progresar, eles na vida e facer unha familia que progrese socialmente, marcou moito, absolutamente, toda a nosa historia familiar, de moitas maneiras. Entón, todos os fillos fomos educados na expectativa de formar parte deste plan, non? Iso quere decir que detrás nos había moita presión, moita presión por sacarse adiante, porque sacarse adiante cada un de nós e progresar era a prosperidade tamén da familia. De feito, pois é iso, non? É dicir, un home e unha muller que veñen de fora para a cidade, de outros lugares, do mundo rural, en ambos casos, pero de sitios distintos, de lugares distintos, pois establecense na cidade e fan unha familia que hoxe pois, está moi asentada e con unha xeración de fillos pois profesionalmente ben situados todos eles, non? Entón, aí detrás deso hai unha historia de presión. Como vivir eso? Como se vive eso? Bueno, efectivamente, coa conciencia de que ao final a vida de un foi cumplir ese desexo, esa expectativa dos meus pais, realmente. Ao final era eso, fixamos o que queríamos nosos pais, probablemente teríamos sido persoas máis tranquilas, quizás máis felices ou non, non o sabemos, sin esta carga de ansiedade, pero efectivamente tiñamos que, ademais de, tiñamos que ser, a miña nai presumía de que os seus fillos axudaban a traballar aos seus pais, traballaban e ademais sacaban boas notas. É dicir, isto, por un lado é moi bonito, pero por outro lado tamén é unha presión sobre nós, sobre os fillos, non? De traballar e cumplir como vos fillos nun programa familiar e ao mesmo tempo tamén ser brillante, ser de algún modo, pois, por exemplo, na nosa rúa, ás veces, éramos un modelo para outras familias, de dicir, mira los hijos destos señores, e iso é unha cousa moi incómoda, e tamén é unha carga, unha expectativa moi forte que crea moita ansiedade. Mira, da parte da liña paterna tes falado máis tamén literariamente, entón eu quería che preguntar xustamente, e ademais é que ven a conto porque falabas dela, pola rama feminina, pola tua nai, por Mercedes Santos. Aí intervén pois as estruturas familiares máis íntimas. Eu con meu pai tive unha relación dialéctica moi forte, moi dura. Eu enfrenteime moito a meu pai desde moi novo. De feito, creo que foi o meu irmán que primeiro se enfrentou dun modo moi duro, moi diferente a meu pai. E foi unha dialéctica que, lóxicamente, chega a outro momento da vida e hai un momento da superación deso e incluso da conciliación. E incluso ese libro, por exemplo, 7 palabras, pois é un exercicio de identificación con meu pai, non? E a relación coa nai máis complicada. Claro, na miña casa somos 6 varóns. Entón, para ela tampouco debeu ser fácil. Pero, desde logo, para min tamén a relación coa nai é algo que non está elaborado aínda. En cambio, o que si hai é ela que rompeu, por así decir, coa súa familia, coa súa orixe, porque ela veu para a cidade e de todas as irmáns foi a que máis rompeu, a que máis se distanciou, quizás, da casa familiar de orixe. Precisamente por esa necesidade de ascenso social. Ese salto pasar do galego como lingua familiar da que viña a pasar ao castelán, e tamén deixar a orixe rural, a orixe da aldea, e facerse de veciña da cidade, e integrarse
na cidade, e ser aceptada e recoñecida na cidade. Entón, ese desclasamento fixo que ela rompese moito, que nos educase, que fósemos educados bastante na distancia co mundo da aldea, aínda que íbamos ás veces ali polas vacacións, eu desde logo, e para mí foi moi importante, ademais ese contacto, mas precisamente por esa separación que ela fixo dese mundo de orixe, eu máis o reivindiquei. E, de feito, para min foi moi importante. Se eu me fixen galeguista, foi por un sentido de xustiza, pero tamén por unha identificación co mundo dos meus avós maternos, precisamente. A miña identificación con aquela xente daquela aldea, con aquela casa e máis coa xente daquela aldea. É dicir, eses períodos de vacacións que pasamos ali, para min deronme o que non tiña na cidade. Un mundo moi afectivo, un mundo moi rico, un mundo cheo de sensacións, un mundo, en realidade, dentro dese mundo había feridas e había rupturas como en todas partes, e había complicacións como en todas partes. Pero para min foi un tesouro aquilo. Entón, a reivindicación do mundo dos meus avós está na base, xunto coa idea de xustiza, de ver como era menosprezado, está na base da miña conversión ao galeguismo. Desde moi novo, desde neno. Aos 12 anos, recordo que a primeira vez que me ditan unha cousa no colexio Minerva, daquela xa se chamaba Peleteiro, que unha redacción escolar, eu pedinlle á profesora, preguntelle se a podía facer en galego. Eu, daquela, o galego non o liamos, non sabíamos escribir, pero eu sabía falar do que aprendera na aldea, máis nos barrios. Entón, o que fixen foi escribir unha redacción en galego que nunca volvín ler, pero recordo vagamente o tema, que era unha estampa da aldea. Era unha estampa da aldea. Entón, para min, a entrada na literatura e a entrada e a identificación coa lingua galega vai unida ao afecto con esa cousa. Sin embargo, coa figura materna é un tema que literariamente non abordei nunca. Así como abordei indirectamente a relación coa figura paterna a través da investigación na estirpe desa xente que viña de terras do sur de Zamora, de Sallago, pois, en cambio, a relación coa miña nai, eu sei que se vivo bastante, nalgún momento eso haberá que elaboralo literariamente. Pero, bueno, non é algo que está... Os escritores abordamos os temas vitais a través da literatura. Entón, ese tema haberá algún día que aparecerá en algún libro, si, se vivo bastante. Pois, mira, xa que falabas da cuestión de seres militante desde que eras moi novo, xa aproveito para preguntarche pola relación entre digamos, ese adolescente que está inserido nos movimentos antifranquistas e a creación, e o teu mundo literario. Bueno, efectivamente, o meu avó materno chamábame o gallejista, e o pintore, porque tamén me gustaba dibuixar, o gallejista. Si, tiven esa identificación afectiva e logo, chegado un momento, debeu ser no ano 72, debía ter eu 16, 17 anos, é o momento, no que recordo perfectamente, foi no medio da Rúa do Vilar, con outro amigo, sempre busquei amigos que me acompañasen, sempre enredei aos meus amigos nos meus proxectos. Plantexeille unha decisión que xa viña dándolle voltas desde había un par de anos, é a de pasarme a ser galego falante. Entón, recordo que, claro, é unha decisión que significa que as persoas da túa familia, as persoas a quen ves todos os días, as persoas no mundo en que te desenvolves, teslle que cambiar, vas cambiar o rexistro, vas cambiar a falar noutra lingua, vas pasar a ser como un extraño. É unha decisión moi radical, naquele momento, ademais, eu traballaba,
de cara ao público no bar, e supuña tamén un desafío a realmente as leis da miña propia familia, da miña propia casa e do traballo. Foi moi complicado, pero, bueno, efectivamente busquei a axuda dun amigo e puxémonos os dous a empezar a falar en galego como todo o día, en todas as ocasións. E polos mesmos tempos entrei xa en organizacións, estaba en unha organización galeguista, cultural, e despois tamén, xa entrei inmediatamente, xa aos 16 anos tive o primeiro contacto, e aos 17 anos e medio entrei nunha organización clandestina. Por que? Pois porque, por unha pulsión ética que conducía naqueles momentos a iso. Eu digo que son dunha xeración moi radical en todos os sentidos, porque estéticamente formeime na literatura contemporánea e nas artes contemporáneas, nas artes moi herdeiras das vanguardas, moi de radicalismo estético, e por outro lado tamén era un momento, os últimos anos da ditadura, eran uns anos de radicalidade na loita contra a ditadura. Dun compromiso foi moi radical, dun modo absoluto. De feito, é un momento no que abandono as pretensións literarias, deixei os escritos. Un irmán meu comentou un día que, polo visto, que me encontrara uns contos que tiña escritos e que me dixo, pero estes contos están moi ben. E dixenlle, eso non importa, eso hasta que acabemos con Franco, non se pode. Eso xa, nada, non pasa, non importa. Ahora estamos o que estamos. Foi un investimento de vida moi radical, absoluto. A min duroume bastante, e duroume toda a vida de algún modo, non? De outros modos. E unha cousa entra en contradición coa outra, pero tamén o enriquece. Non sei decir, non son eu, terían que ser a crítica, pero, como decía antes, cando eu empezo a escribir, de novo, nos anos 80, xa desde novo quería cambiar a literatura e a cultura galega. E cando escribo, non só quero escribir as miñas historias nas miñas estéticas, senón que, ademais, quero modificar a cultura en lingua galega. Entón, ese afán de intervención tíveno sempre, de modificar o meu entorno. Non sei decir de que modo si me prexudicou. Prexudicoume profesionalmente. Profesionalmente, eu paguei o feito de expoñer as miñas opinións sobre a vida social e a vida política, e de expoñelas públicamente, trouxonme moitas complicacións e moitos problemas. Pagueino, incluso económicamente, para min profesionalmente, paguei un prezo moi alto, digamos, no que sería a miña carreira literaria, paguei un prezo moi alto. Pero, por outro lado, son o autor que son, non podería ter feito de outro modo. Cada un é como é. Entón, eu non podería ter feito de outro modo. E hoxe en día estou moi reconciliado comigo mesmo nese sentido. Hoxe en día acepto mellor eso de que son un militante. Son un militante desde rapaz. E intenteino polo medio, houve unha época en que pensei que había unha certa normalidade social e política no Estado español, e que había oportunidades de transformación social, e había unha certa tranquilidade, e eu intentei realmente volcarme no traballo artístico e na profesión de escritor, ser un escritor, entre comillas, normal, como os demais, quixen ser. Pero ao final víame interpelado pola realidade, sempre acabei marcando un perfil político. Unha vez, nunha universidade americana, xa hai bastantes anos, recordo que me presentaron como un escritor e político. Entón eu quedei pasmado. Escritor e político. Eu político non me sentía político. Pero claro, efectivamente, sí era un político. Porque eu interviña na vida política a través da opinión. E tomaba partido. Entón, sí que era un activista político. Entón, pois, hai no que aceptar.
Mira, falabas das cuestións profesionais e dese prezo que pagaches. Pareceume pertinente, tamén tendo en conta que nos reúne aquí a Asociación Sociopedagóxica, que viña a conto preguntarche como unha persoa que se licencia en arte moderna e arte contemporánea, como se fai profesor de lingua e literatura. Tamén, porque veume a curiosidade, cantos anos traballaches no ensino secundario? Penso que cando menos en 2 etapas. Sí. Como foi ese proceso? Ben, foi por ganar a vida, nada máis. Realmente, eu quería ser artista desde rapaz, pintor ou escritor. E, de feito, cos 16, 17 anos, conformeime dun modo moi riguroso, lendo no campo das artes. Eu compraba regularmente a revista de arte Guadalimar, naquele momento. Eu empezaba a facer dibuixo, algo de pintura, mesmo grabado, linóleo, pola miña conta. E, en canto a literatura, pois... Non sacaches á luz moito diso ou estou moi despistada? Non, non. Cheguei a facer... Hai fotos nos libros, por exemplo, pero así... Obra, digamos, non. obra visual Empecé a dibuixar... do tipo que me estás dicindo, non? Pois non. Sabes que? Pois empecé a dibuixar logo unha época en cómic, o banda deseñada. Entón, pero perdeuse casi todo iso, ou todo, perdeuse. Estaba ensaiando rexistros distintos, rexistros máis cómicos, rexistros máis artísticos, con máis pretensión, pero todo iso perdino. E logo, tamén por esa época, cos 16, 17 anos, formeime dun modo moi metódico na literatura que era contemporánea. Entón, mesmo buscaba libros que estaban prohibidos aquí, que viñan de Buenos Aires, e busquei formarme dun modo sobre o que eran as correntes da literatura do século XX, en fin, dun modo moi metódico, moi serio. Estaba suscrito a revistas, lía o suplemento do diario de informaciones, o suplemento literario, que era o mellor, suscribíme a revista, non me acordo, de literaria, bueno, en fin, compraba o que había, estaba moi atento, con moita ansia, de formarme como escritor con rigor, non un escritor moderno con rigor. E, bueno, perdón, cheguei aquí, non me acordo como. Penso que porque che preguntaba como te faz, como alguén con esas inquietudes de moi novo se fai profesor de lingua e literatura. Pois moi fácil. Dixeches que por gañar a vida. Sí, moi fácil. Pois eu dixen a meus pais, bueno, de escritor non se vivía, daquela non se podía vivir de escritor, pero en cambio vía que os pintores, sí, os pintores facían exposicións, vendían os cadros, e digo, pois pódese vivir de pintor. Entón, dixen a meus pais que quería estudar Belas Artes. Entón dixeronme, mira, neniño, non, escolle unha carreira das Caixas aquí en Santiago, que xa podemos xa pagar, pero faznos falta para traballar no bar, así de simple. Entón, quedei na cidade e dixen, que estudo? E dixen, pois quero estudiar lingua galega, pero daquela non había. Entón había románicas. E fui a facultade de románicas, a filoloxía, e en filoloxía eu vin que en románicas había francés en primeiro de carreira, eu viña de inglés. E dixen, me cago en tal, vou ter que estudiar o francés, vou suspender, non tiña ganas de estudiar. Entón fun para a carreira do lado, para a facultade do lado, que era Historias, onde estaba un amigo meu, e dixen, pois vou con fulano. Entón así foi que fun, e acabei, dentro deso acabei estudando arte, que era a miña arte moderna e contemporánea, que era a miña, digamos, a miña tendencia, o que a mí me gustaba tamén máis. E logo acabei, pois, dando clase na formación profesional. Empecé con formación profesional agraria, nunha escola, unha especie de cooperativa, unha experiencia moi interesante, moi interesante. E despois... Onde estaba? Estaba en Negreira. Entón traballábamos con alumnos de toda a comarca, entón para min foi unha nova inmersión no mundo agrario, no mundo rural. Porque estaba Feiraco, tiña relación... Non tiña relación con Feiraco, pero era nesa comarca, exactamente nesa comarca, todo. E despois entrei a traballar na formación profesional tamén, e tamén resultoume sempre moi divertido, moi interesante, sempre me gustou máis o alumnado, sempre dixen de formación profesional que o de BUP, gustaba máis xente que ten máis cerca da vida, tamén máis necesitada de apoio e de estímulo, non?
Pero logo acabei, cando me reincorporei, abandonei a profesión pasei uns anos como traballador autónomo, como escritor, vivindo da literatura, pero logo cando volvín, incorporeime de novo a un instituto de ensino medio e tamén disfrutei. E foi unha experiencia interesante. De todos modos, a min, propiamente, quizá me tería gustado máis ter dado a un alumnado máis específico, non? Ofrecérame en Estados Unidos, en universidades americanas, varias ofrecérame, pero supuña para dar aulas de literatura moderna. O que pasa é que eso supón irte vivir ali unhas temporadas grandes e supón unha ruptura da vida personal e familiar que non quixen asumir. Porque ese é un aspecto tamén da miña vida importante. Eu nunca levo vivindo toda a miña vida en Galicia e moi a gusto. Viaxei por motivos de traballo, teño viaxado polo mundo adiante, sobre todo por universidades de outros países e con institucións de outros países, pero eran viaxes de ida e volta sempre. Sempre vivín prácticamente sempre en Galicia e en Santiago prácticamente toda a miña vida. E estou moi contento. É unha decisión tamén vital, son decisións vitais. Non quixen emigrar, porque a emigración sempre era ir a Madrid, non quixen emigrar en ningún momento, e teño aquí todo o que necesito, o que preciso. Todo. Mira, pois pensei en ir parando así un pouco guiada pola miña memoria lectora e por algunha cousa que lín ou relín agora preparando a entrevista. Quería empezar por Polaroid. Fanse os 37 anos desde que saiu, que son os mesmos que fai a túa filla, tamén pareceume así, non sei, chamoume a atención. Como ves o libro desde hoxe? Porque, por exemplo, relendo pensei cousas que non pensara, non? Que dirías da posibilidade de que sexa un libro escrito contra o que iso que o estudioso Isaac Lourido chama cultura da normalización, cultura da autonomía, se queres, nun momento en que, ademais, aínda se comeza a sentar a rede de institucións que sustenta a tal cultura da autonomía. Que pensas diso? Iso, tío, deste libro en concreto? Non, el fala do período ese que, digamos que para cultura en español se acuñou como cultura da transición, el fala para Galicia de que lle gusta máis a idea de cultura da normalización porque digamos que é como a aspiración cultural fundamental dese tempo e que chega ata nós, non? Esa aspiración de normalidade que ás veces é unha aspiración que ten que ver tamén cunha homoxenización Ten razón. Da globalidade, dos mercados, fala diso. Eu interpretaría de outro modo, pero ten razón. Polaroid deliberadamente é un acto, é un libro que ten o seu sentido estético, léese en por sí como un texto, unha obra literaria moi dinámica internamente, pero tamén moi dinámica externamente. É dicir, é un acto. Con Polaroid, o que quixen foi, eu digo, botar unha carga de profundidade na literatura en lingua galega. Non só iso, sino incluso na cultura en lingua galega. É un acto, pero contra unha cultura, é unha conciencia cultural, unha conciencia social que se estaba creando ao redor do modo en que se creou, en que se institucionalizou a autonomía, e é un acto precisamente contra esa institucionalización da literatura e da cultura. Eu digo que tamén é un acto contra ese momento en que a recuperación do autogoberno faise controlada, patrocinada e auspiciada por ese, o que chamaría o piñeirismo, sen dúbida, sen dúbida. Entón, Polaroid é un libro político. Para min, na miña conciencia, é un libro claramente que pretende intervir para modificar a cultura e a conciencia cultural e social, incluso máis ampla. De feito,
incluso hai un texto que se chama Fraga. A apoteose do churrasco é unha serie de textos que precisamente plantexan esa dinámica de mistificación, non mitificación, senón mistificación de símbolos e da cultura galega. E hai un texto aí que se chama Fraga, incluso interveño directamente sobre os protagonistas que están detrás dese momento da institucionalización do autogoberno, da autonomía. E hai un texto, e desde o punto de vista estético, na parte final do libro, o libro case se cerra cun texto que creo que se titulaba algo así como Eu son ese texto, ou eu son ese conto, si, no que o que fago é unha burla, das estéticas da literatura galega. Este xa é un texto, é un libro, unha edición moi posterior. Non sei se aquí levará, non leva, e que logo funlle metendo incluso. Eu son ese relato, prosa galega. E entón aquí o que fago é burlarme precisamente das estéticas dominantes e do modo de entender o país que subxace nesas estéticas. Eu digo aquí, eu son ese relato que falta neste libro, ese relato que gustas de ler, lector. Deixa ese mundo móvil que te rodea, ese entorno aloucado que vai para non se sabe onde, entra na tranquilidade, ponte cómodo no acougo. Non hai en min histeria, nin esquizofrenia, e moito menos oligofrenia. En min son as cousas como deben ser, sen estridencias. Hai, se acaso, un certo toque neurótico, tan noso, pero cada cousa está no seu sitio, como nos gusta. Bueno, pero continúa facendo unha burla precisamente das estéticas conformadoras que estaban creando unha idea de Galicia como un país ordenado, en calma, manso. Eu quería retratar unha sociedade cunha gran conflictividade interna, todo o contrario, non? Entón, Polaroid é un libro político. É dicir, eu creo que Polaroid non foi comprendido aínda hoxe en día. É deliberadamente unha intervención. Quería che preguntar, porque se non pensara na cuestión da cultura da normalización ou cultura da autonomía, sí que recordaba a Nano, o personaxe, tamén porque percorre máis novelas túas. Dixeches nalgún momento que non ten dentro de sí a agonía desa identidade masculina, digamos, hexemónica. Como se foi configurando ese personaxe? E queríache preguntar se ten algo de Follner tamén, porque estes días lía un artigo que non lera, cando Polaroid fai os 25 anos, que se titula A furia e o ruido versión picheleira. Tamén pensei en que hai de Follner neste personaxe? Ben, pois, eu máis ben empecé con Beckett, curiosamente, para Nano. Nano é un personaxe puramente verbal, que é palabra nada máis, é verbalidade. E é un personaxe casi inmóvil, é un personaxe que case non fai nada. O que fai é enunciar, discurrir sobre o mundo que o rodea, discurrir falando sobre o mundo que o rodea, pero prácticamente está inmóvil, ten unha gran inmobilidade. E, por outro lado, é un personaxe masculino, pero amputado, faltalle unha man. É dicir, efectivamente, hai aí quixen retratar en Nano tamén un momento, quizá, da nosa sociedade de frustración, de inmobilidade, de incapacidade. Probablemente, isto que vou dicir nunca o dixen, probablemente deba considerarme como unha persoa rebelde, no sentido de que, e por iso mesmo, enfádame e disgústame a inmobilidade, a falta de reacción do meu país, non? A incapacidade de afrontar as súas necesidades, non? Entón, Nano representaba moi ben iso. Nano é a pura inmobilidade e a pura verbalidade, simplemente. É alguén que fala, pero non fai nada.
eu creo que sí, que ten moito de masculinidade emasculada, de masculinidade frustrada ou que non realiza a acción. Efectivamente, eu digo que toda a miña obra ten que ver coa identidade personal e interpretada fundamentalmente desde a masculinidade. Hai algún libro como Tic Tac que eu creo que non se ten lido desde as perspectivas de xénero que hai hoxe en día, pero creo que evidentemente é un libro sobre a masculinidade. Está presente ese tema en Polaroid, está presente en moitas cousas, eu creo que está presente en toda a miña obra. Como se construe a masculinidade e distintos aspectos deso. Pero é curioso, é dicir, na literatura galega, ou polo menos sobre a miña obra, nunca as perspectivas de xénero nunca se teñen utilizado, creo eu, non sei. A mellor hai algún estudo, algún análise que non li, seguramente. Quizáis porque falta certa confrontación. Pregúntome, porque, claro, cando menos a túa escrita narrativa que tivo máis recoñecemento é unha escrita na que as figuras masculinas ocupan un papel moi central. Curiosamente o que está diante é o que menos se ve. A mellor é eso. Hai mulleres. Hai un libro, Non volvas, en que a protagonista é unha muller e está escrito baixo o auspicio da figura de Judith. Judith, que é precisamente a muller que amputa, a muller que castra, a muller que decapita. Non deixa de ser eso tamén a outra volta da masculinidade tamén, os temores da masculinidade. Isto que estamos falando todo é imposible para rapaces de ensino medio. Isto vai ser para biólogos, non sei. Non, home. A ver, pensa que, claro, os rapaces de ensino medio non son os mesmos que éramos os da miña xeración, desde logo, pero eu creo que a miña xeración leu Polaroid cando tiña a idade en que se está no ensino medio, pero agora toda ela. Agora non o lerán, seguro. Agora lerán a literatura conformadora, literatura de las buenas maneras y los buenos pensamientos. Literatura educativa. Ti pensas? Sí, Polaroid non é educativo. Polaroid é conflictivo, e además é incómodo e é perigoso. O que pasa que eu creo que temos unha idea equivocada do que non é educativo. Temos socialmente, refírome. Sí, eu non acredito moito na literatura que é escrita con finalidade educativa, con esa finalidade. Non acredito moito niso. Pero tamén creo que sí, que non todo vale, non todo é adecuado para todas as idades da vida, e pide unha selección. Agora ben, escribir con pretensión de educar, de transmitir valores, eu creo que además non funciona. Ou sí funciona, non sei, pero non me parece ben. Eu creo que a literatura debe ser moi viva e debe estimular a imaginación, obligar tamén a reflexionar, pero non debe pretender convencer aos rapaces ou as rapazas de nada. A mí non me gusta a literatura. Eu escribín algúns libros, hai un par deles, que están en coleccións xuvenís, pero é certo que aceptei algún límite. Cando escribía, sabía que escribía para xente nova, para adolescentes. Entón, algunhas veces pensaba no límite, non? Pero sobre todo o que facía era contar unha historia que a mí me gustase, que me divertise a min, non? Que me tivese sentido. Pero non pretendía transmitir valores de hai que ser buenos, esas cousas. Non hai que tirar os papeles, esas cousas, non? Non. Por que pensas que che custou deixar atrás o personaxe de Nano? Digo porque, vale, aí creo que sí que hai
sí que hai unha conexión coas persoas que te len, ademais en diferentes, digamos, en diferentes niveis de lectura, desde a rapazada ata, pois iso, o que se entende por público adulto. Digo porque, vale, pasa a tic-tac, está en círculo, chega a Homes sen nome. En Homes sen nome tiven a impresión de que está, Nano está un pouco máis esvaecido, como está de alguna maneira tamén un pouco velada a ollada sobre o horror absoluto, pareceume. Non sei se foi adrede, pero iso, como foi ese percorrido con ese personaxe? Por que pensas que, non sei se foi así, se che custou desfacerte del? A ver, Nano resultou un personaxe efectivamente moi fecundo, moi divertido, gustábame, era moi literariamente moi activo, estaba moi ben, deu xogo. Pero despois do ciclo, a mí o que me ocorreu con Tic-Tac é que aí botei fora todo un mundo moi negativo, unha visión dun mundo moi negativo, moi masculina, hipermasculina, unha visión, polo tanto, moi seca. E despois diso, Nano continúa vivo, pero en Círculo, intentei en Círculo cerrar precisamente a etapa de Nano, e tamén dar, sobre todo cerrar esa etapa estética de expresión de negatividade, de ruptura. En Círculo quixen expresar que é un libro que eu creo que non foi ben atendido, porque foi entendido simplemente como, non foi lido, valorado en sí mesmo, sino que era como unha consecuencia de tic-tac, sin máis, non? Eu creo que merece a lectura por sí mesmo. Pero en Círculo eu quixen cerrar un pouco, dar unha visión do mundo máis aceptando o mundo, aceptando a vida. Non a visión tan edípica e tan polémica, tan enfrentando coa vida como está en tic-tac, tan violenta, sino unha visión máis aceptando a vida. Quixen expresala en Círculo. E entón, digamos que xa a etapa de Nano quedaba atrás. Foime útil, de novo, para Homes sen nome, porque Homes sen nome ten moitas cousas, pero esencialmente é unha dialéctica. É unha dialéctica entre dúas figuras. Homes sen nome comezou, quería ser ao principio unha obra teatral. É unha obra teatral en que serían dous doentes, dous enfermos, nun cuarto de hospital. Cama 1, cama 2. E interrelacionaban un con outro. Iba a ser unha obra teatral. Entón, o personaxe de Nano, non sei por que recuperei a Nano para que fose un deses dous que estaban encamados. Tiña claro que un era o vello, un vello que representaba precisamente tamén toda o que é o fascismo, que é a hipermasculinidade, esa visión despiadada, absolutamente. E quizáis o contraste, escollín a Nano, porque xa Nano estaba na familia, por así decir, estaba aquí, na obra, e podía representar moi ben a víctima, de algún modo, non? O contrario, non? Unha figura mansa. Unha figura mansa. Debeu ser eso, pero xa chegou un momento en que, despois deso, xa fun escribindo, aparecerse outras obras, non? Outras tarefas literarias. E apareceuseme o tema de escribir algo que estaba dando voltas desde había tempo dentro miña, que era investigar a familia paterna e ir á terra do meu pai e todo eso. Imos logo a 7 palabras, porque falabas de que en Círculo pretendías así deixar un pouco atrás a versión, digamos, máis violenta da cuestión edípica, pero eu diría que algo permanece en 7 palabras da cuestión, da eterna cuestión, desde logo da filiación, non? Entón, preguntábame
Porque alguén que coñece, porque se ve no teu interese sobre as vanguardas, nas cousas ensaísticas que publicas, alguén que coñece a deconstrución e os diferentes cuestionamentos que se fan ao, digamos, ao pensamento da modernidade que establece así o suxeito, non? Ten tanta necesidade de escribir sobre a identidade masculina en concreto? Eu creo que efectivamente, probablemente debe ser polo que se di sempre de que un escríbese a si mesmo, non? Entón expresas a si mesmo. Probablemente toda a obra que un fai é para reconstruirse. Probablemente quen escribe, si ten a fortuna, eu tive esa fortuna, de poder escribir toda unha obra literaria, é dicir, abarcar períodos longos de creativos e ir facendo unha obra tras outra, iso é un privilexio que cho dá a vida, podes morrer antes, pero si duras o bastante, traballas o bastante, pois en consecuencia chegará un momento en que vas vendo todo, aprendendo. E que é o que aprendes? Aprendes quen és ti. Ao final, o que descobres é, con un libro tras outro, quen é un mesmo, non? Entón, probablemente, é un afán de coñecerse un a sí mesmo, Desde logo, despois de 7 palabras, podo dicir que comprendín quen era. Investigando a historia do meu avó paterno, comprendín tamén a historia do meu pai e máis a do meu tío, dos 2 irmáns. E comprendín que eu levaba dentro miña a toda esa xente. Para entenderme a mí mesmo, escribindo ese libro, descubrín como eu era Antonio, meu pai, como tamén eu era Miguel, e como detrás estaba a orfandade de Faustino, e tamén a viuvez da miña abuela, porque a miña abuela era de terras castellanas, de Zamora, Zamora non é moi Castilla, pero bueno. Entón, de algún modo, descubrín realmente, foi unha autobiografía moral ou psicolóxica. Non sei se contestei a pregunta, non. Penso que sí. Bueno. Pero interesábame tirar un pouco do fío da conexión entre literatura e vida. Como se leu esta novela na túa familia? Como a leron teus irmáns? Pois foi moi interesante, moi bonito. En primeiro lugar, cando eu dixen vou escribir sobre esta historia, sobre o noso avó, o pai do noso pai, porque ni siquiera sabíamos como se chamaba. Entón, escribir un libro sobre isto. Entón, meus irmáns, máis de un, díxenme, pero para que vas escribir eso? Que lle vai interesar? A miña propia nai dicía, eso que vai interesar. Efectivamente, o que había era unha historia de todo o que está estigmatizado, que é abandono, orfandade, hospicio, pobreza, toda unha serie de palabras e de conceptos e de ideas negativas que, desde logo, é dicir, con un apelido tan sonoro que temos nós, de Toro, que sona, que podía ser noble casi, non? Se fora en alemán sería von, pois von Stier. Bueno, pois ese apelido que pode sonar a noble a algunha xente, en realidade é un apelido de hospiciano, de neno abandonado nun hospicio. Entón, claro, no fondo, ninguén na familia quería investigar eso e que se soubese para fora. Sin embargo, unha vez que escribín o libro, fun alí, investiguei, escribí o libro, publicouse e foi lido, pois eu creo que todos os irmáns nos reconciliamos, aprendimos quen éramos nós, cal era a nosa historia e que nos reconciliamos. E desde aquela, o que facemos é viaxamos regularmente os 6 irmáns ás terras de Zamora, viaxamos a Toro, o lugar de onde viña o noso avó paterno,
Viaxamos a Sallago, viaxamos a Zamora, viaxamos normalmente unha ou dúas veces ao ano, desde aquela miramos de viaxar xuntos todos. É dicir, recuperamos unha parte da nosa historia que non coñecíamos. Entón, unha parte da nosa identidade. Entón, houve unha apropiación, unha recuperación do que era noso e non tiñamos, descoñecíamos, e tamén houve unha reconciliación con eso, non? Asumímolo. Foi unha operación psicolóxica familiar moi bonita. Hai unha operación posterior co libro de Un señor elegante que tamén foi unha experiencia moi interesante. Quería saltar a iso. Con distancia de tempo, porque Un señor elegante lino agora, e Sete palabras daquela cando saiu, pero tiven por momentos a impresión de estar en dous planos sociais case no mesmo libro. Pero isto, evidentemente, é totalmente subxectivo. Pero sí que quería preguntarche por eses dous procesos, que son dous procesos de pescuda, dous procesos de pescuda familiar. Sí. Tanto Sete palabras como Un señor elegante son operacións moi radicais desde o punto de vista psicolóxico. É, coa literatura, reconstruir o argumento dunha familia. En Sete palabras era o argumento da miña familia. Pasamos a identificarnos cunha historia que antes non tiñamos. Nos identificábamos antes só coa historia da familia materna, que era de aquí, a de Galicia, dunha aldea galega, e que identificábamos, somos esta xente. Pero resulta que tuvemos que identificarnos tamén coa outra historia do meu pai, que era unha historia que estaba arrumbada, escondida, negada, e entón tivemos que integrala. E agora sentímonos, houve que cambiar a nosa idea de nós mesmos, a nosa idea da historia da nosa familia e de cada un de nós mesmos. No caso dun señor elegante, é a intervención no argumento dunha familia que non é a miña, unha familia coa que eu non tiña relación. Pero o que fixen foi, a través da literatura, realmente modificar o argumento familiar. Creei un argumento novo para esa familia. E esta é unha operación tan complexa, tan radical, desde o punto de vista psicolóxico, que lóxicamente tamén creou as súas tensións nesa familia. Porque o libro obrigou a familia a aceptar que unha parte da historia do seu pai, do seu avó, sobre todo da familia, que a súa familia tiña unha historia distinta. Unha historia que non estaba contada, que estaba oculta, pero tiveron que asumila, tiveron que aceptar, pois sí, resulta que o noso pai, os fillos de don Ramón Baltar, ou os netos e netas de don Ramón Baltar, pois resulta que o noso avó era un home moi distinto do que pensábamos nós. Pensábamos nós que era un señor, un médico como outro calquera, que lía moitos libros, e resulta que era un tipo que tiña unha vida, unha intervención na sociedade e na historia, dun modo consciente, tremenda, e que vivía cunha gran conciencia histórica de si mesmo, e que tiña unha entidade, un peso, unha entidade humana moitísimo maior, o sea, que era unha figura dun tamaño moitísimo maior do que nós pensábamos. Aquel velliño que imaginábamos nós lendo un libro en casa cunha chaqueta e tal, resulta que non era un velliño, era un tipazo, non? Entón, isto obrigou a aceptar, ademais, coa dimensión política que ten o libro, porque a dimensión política que tiña a figura de Ramón Baltar, obriga a reconsiderar as historias familiares. Resulta que o meu avó pensaba moi distinto de como pensaba o meu pai ou a miña nai, ou como eu penso desta maneira, teño estas ideas que son totalmente contrarias ás que eran do meu avó. É dicir, cuestiona as vidas da xente. E a vida, as decisións que tomou o meu avó, resulta que eran completamente distintas. Entón, claro, xa digo, detrás de Un señor elegante habería outro libro que é a dialéctica cunha familia que vai vendo, primeiro tamén con preocupación, con desconfianza, con preocupación, con tensión, que cousas se van a revelar da historia familiar. Porque claro, como dixen antes en algún momento, un escritor dentro da familia é alguén que fai as preguntas incómodas, porque pregunta sempre polo pasado, e pregunta sempre, ademais, polas cousas que non se contaron, e pregunta, e que hai nesa porta que está sempre cerrada? E que hai no faiado que nunca se vai arriba?
É dicir, preguntamos polos secretos. Entón, claro, polo que non está contado. Entón, claro, estes libros reconstrúen un argumento familiar. Entón, efectivamente, o tema da identidade personal e o tema das historias familiares son as miñas historias. Todos os meus libros, agora unha novela que teño escrita, é unha historia familiar tamén, e é a investigación da historia familiar, e é a reconstrucción da historia familiar. É realmente unha recorrencia en todo o que fago. De quen neste caso ainda non o podes contar? Pois é imaginado todo, é unha muller, máis ou menos do teu tempo, un pouco máis vella, é unha muller do noso tempo, e tamén, de novo, é a dialéctica co pasado, non? A través da figura do avó. É a dialéctica co avó. Mira, queríache preguntar por un señor elegante, porque chama a atención varias cousas, pero é a obra máis voluminosa que escribiches, creo. Despois, dixeches nalgúna ocasión que nunca os teus compañeiros de escrita che ian dar un premio ou un recoñecemento ou algo así. Entón, sí, nunha entrevista na que eu estaba presente, nesa conversa con Rebeca Baceiredo da que te falaba antes. Entón, un señor elegante leva o premio Follas Novas que dan a Asociación de Escritores e Escritoras, os editores e os libreiros. Quero dicir, en parte, bueno, isto non ten importancia, pero eu coincido, a mí pareceume un libro extraordinario. Que pensas que cadrou aí? Que se xuntou nese libro? A parte de, claro, hai unha componente política que ten que ver co descubrimento da memoria republicana que é moi, claro, que é moi evidente, pero que máis? Sei que... Un señor elegante, a verdad que foi unha caixa de... foi unha sorpresa. Foi unha sorpresa. Non era para ser un libro, era para ser un libriño breve, ni siquiera para escribilo eu, é dicir, buscaba alguén que o escribise, acabei empezando coa idea de facer un libriño sobre unha familia moi interesante, que protexera, axudar a Rosalía e a Murguía, a Castelao, protexera as irmás de Castelao, a familia de Dieste, é dicir, unha familia sorprendente, chea de historias, pero logo apareceu unha figura polo medio, sobre todo isto, apareceu unha figura polo medio que foi a de Ramón Baltar. E aí apareceron efectivamente os grandes temas. Apareceu temas históricos como a resistencia, apareceu a idea dunha burguesía e dunhas camadas preparadas para gobernar, unhas camadas europeas, unha xente preparada con formación europea e tal, esa burguesía comprometida, no caso de Ramón Baltar, directamente coa resistencia, co republicanismo, coa militancia, co compromiso co galeguismo. Entón, todo iso, de repente era unha figura moi poderosa que traía moitos temas históricos. Pero ademais pasoume a min unha cousa que foi a identificación. Eu identifiqueime con Ramón Baltar e sigo identificado con ele. Eu xa digo, para min, cal é o meu pensamento? O de Ramón. Que hai que facer? O que diga Ramón. Pero se un señor burgués do que en Galicia poderíamos chamar alta burguesía. Pero me encanta. É como eso, it's only rock and roll, but I like it. Bueno, pois Ramón Baltar efectivamente é un magnífico burgués, un home que lle gustaban os autos espectaculares, os autos deportivos, os yates, un home que falaba e escribía alemán, francés, inglés, formado internacionalmente, é un home comprometido coa resistencia, nas estruturas da clandestinidade da resistencia, na inmediata posguerra, comprometido coa recuperación cultural, un home de palabra, un home serio, un home riguroso, un home de ética, un excelente profesional, un excelente cirurxán, un tío que me cae de puta madre. Entón, que ocorre? Que pasou con Ramón? Que eu vime na súa posición, no seu orgullo, na súa actitude, a súa posición era de alguén que foi apartado, foi expulsado da universidade, apartado da universidade, arrinconado, no lugar que era o recoñecemento, os honores públicos eran o ser catedrático, ele foi apartado, foi negado, quedou relegado a unha certa privacidade, cunha boa situación económica, pero apartado, digamos, dos títulos, non nese sentido. Por un lado. E logo, por outro lado, resistindo, e facendo o que debía. E
eu identifiqueime con el. Dixen, Ramón é dos meus. E logo outra cousa tamén, encontrei aí, efectivamente, falando da masculinidade, un modelo de masculinidade, un home antigo, de outra época, en moitas cousas, pero un modo de ser e de estar co que me identifico absolutamente. É o que chamaría unha persoa de palabra e unha persoa valente, de palabra, rigurosa, ética, é dicir, todo o que eu admiro. É dicir, eu querería ser como Ramón Baltar. Encontrome cun referente. Por iso digo que hai que facer en cada momento o que diga Ramón. Está aí, un señor elegante, está aí todo o que hai que facer. Por que a túa instalación, eu diría que constante no realismo? Porque, ademais, co eterno problema que algunha vez enunciaches, sobre todo pola cuestión da lingua, de un escritor en Galicia ten o reto de facer verosímil algo que non é real. Iso, de que pois un señor que é bastante parecido á alta burguesía ilustrada que nós podemos ter, fala en galego, por exemplo, non? Por que Suso de Toro sempre escribiu na estética realista? Non sempre. Ou case sempre? Sí, fixen un xoguete, por exemplo, que é Morgún, que é unha especie de pastiche de unha saga, a maneira das sagas celtas e xermanas, e que é un exercicio de estilo, e tamén porque entraba tamén nunha parte pequena dos meus intereses, que é a épica, as formas, e tamén a poder escribir a maneira, non digo shakespeariana, pero claro, a escrita de Shakespeare, poder escribir así é algo que sempre quixen, poder escribir, nalgún momento dixen de Nano di, nalgún momento, que todos deberíamos, nalgún momento, falar como príncipes. Entón, é unha cousa que, efectivamente, as estéticas realistas non permiten. Porque escribín, máis ou menos, casi sempre, efectivamente, o que chamamos realismo, coas estéticas do realismo. A verdad que non o sei. Probablemente porque quixen escribir sobre a vida que me rodea, non? Sobre o meu mundo, sobre a miña vida, por expresalo. Pero eu creo que todo o mundo fai, máis ou menos. Cada escritor, cada escritora expresa o seu país e o seu tempo, a terra e o tempo. Eu me imagino que case todo o mundo fai, menos os poetas, quizá. Os poetas teñen máis liberdade, pero os escritores de ficción, curiosamente, chamámonos de ficción, pero o traballo noso é reconstruir o noso país e o noso tempo. Pero teño envexa dos poetas, de todos modos. Sempre tiven envexa dos poetas. Dilo aí no comezo dentro da literatura. Sí, sempre tiven envexa dos poetas. E non sei por que non son poeta, ou si sei, non sei. Ou si sabes? Quizás por pudor. Eu creo que é o pudor. O pudor é unha limitación para o escritor, e efectivamente, na miña vida hai moitas cousas que me limitan expresar aspectos da existencia. Pois sí, hai moitos aspectos, hai moitas limitacións vitais. Seguramente a poesía non a fago por pudor, sí.